O prezo do peixe e marisco repunta nas lonxas, a chegada do turismo e a apertura dos restaurantes, así como a volta das celebracións como bodas e comunións propician as vendas. Os prezos de peixe e marisco comezan a repuntar nas lonxas galegas. O repunte do turismo e a apertura de restaurantes axudan a dinamizar as ventas ou aumentar a demanda destes produtos. Isto notase nas lonxas, onde a maixa rubia ronda os 10 euros. O percebe cotizaba onte un máximo de 110 euros e un mínimo de 13,30 e a navalla oscila entre os 8 e os 10 euros. No sector agardan que a situación continúe tranquila dentro da normalidade e poidan aproveitar o verán tras uns meses complicados. Os prezos de peixe e marisco comezan a repuntar nas lonxas galegas. O repunte do turismo e a apertura de restaurantes axudan a dinamizar as ventas ou aumentar a demanda destes produtos. Isto notase nas lonxas, onde a maixa rubia ronda os 10 euros. O percebe cotizaba onte un máximo de 110 euros e un mínimo de 13,30 e a navalla oscila entre os 8 e os 10 euros. Non temos queixa, debe ser debido tamén a moito o sector turístico que este mes está, sobre todo esta última quincena, está se notando moito turista por aquí, por a nosa zona do Barbanza. O que a meixa estamos falando, ao mellor esa sola rubia estamos falando de 12, 11 euros o kilo, despois a vosa zona